Hoxe estamos na parroquia de Vilouchada, no concello de Trazo, porque é aquí onde se celebra a romería de San Mateo. Esta é unha celebración na que se dan cita numerosos veciños da zona e tamén autoridades políticas. Porque en esta festa non falta de nada, nin a misa, nin a procesión, nin a música, nin as atraccións. As autoridades políticas tampouco faltan a esta festa xa tan consolidada, non? Que ven tanta xente. Sí, lógicamente as autoridades deben de estar aquí cos veciños e deben de asistir a esta festa porque é unha festa tradicional, é unha cousa que son moitos anos de tradición, entonces, pois bueno, cada ano pois nós tratamos de apoiala un pouco máis. Todos estes anos estuvemos dándolle unha subvención ao señor cura para que pudera levar isto adiante, e bueno, agora o home vese agotado que non dá xuntado para facer a romaría, e bueno, este ano tomamos a decisión de, desde o Concello, facer o San Mateo. Invitamos a todo o mundo que veña, canta máis xente, pois mellor festa e máis posibilidades hai de que a festa continue. Somos de cerca, pero vimos todos os anos porque isto é unha cosa que nos gusta moito vir. O que lles gusta? O que lles gusta? A misa, a procesión, a festa? Todo. Hai de todo aquí. Non fai falta vir con Macute. En todos os anos? Todos os anos, sí. Xa dende de infancia. Porque que é o que máis lles gusta? Vir á procesión, vir á misa? Todo. A misa, comer o pulpo, sí. Moita xente, non? En esta festa? Sí, moita xente. A Santa Eufemia había moito máis xente do que hai hoxe no San Mateo de momento, pero son as dúas boas, tanto a Santa como a San Mateo. Que vai ir a misa tamén Sí, e todo? sí, todo, sí. É abogado das enfermedades da cabeza, San Mateo. Por iso a xente ven aquí de un maneira especial a romaría esta, que comprende toda a comarca de Santiago, Ordes, Val do Dubra, Maía, e de Santiago de maneira especial ten moita importancia os seus devotos e a fundación. Facer ao longo da mañán por aquí? Non sei, pasear e pasar o tempo. E tamén en algunha atracción, ou mellor os máis pequenos? Sí. A ti tamén che gusta? E que lle gusta desta romería? Porque gusta a romería, vir ao santo, da santa, e gusta a romería, comer depois aquí o pulpo. Eu son daqui de Trazo? De Trazo. E ven todos os anos a romería? Sempre, todos os anos, sí. Vai vir a misa, a procesión? Sí, a todos, sí, todos os anos. Quedase por aquí a comer ou marchan? No, comemos aquí, sí. Comemos aquí día da Santa e día de San Mateo. Viñeron aquí a romería e xa están preparando todo. A romería xa levamos aquí vindo 10 anos con este. As xente están na misa, vos todos preparando toda a comida. Estamos preparando o pulpiño, o churrasquiño e a ver se a xente se anima a vir comer un pulpo, malo churrasco. Canto pode pesar ese pulpo? 2 kilos e algo. Que tempo lle leva, máis ou menos, facer? 20 minutos. 20 minutos e xa está listo? Xa está, hai que deixar repousar un pouquinho. Cantos vai a facer hoxe? Se houver a xente, facemos moito máis. Veñen a San Mateo, pero a misa
non van? Si, vamos ir á da unha. Ai, a da unha. Sí, sí, sí. Mentre xa tomando aquí algo, non? Estamos tomando un cafeciño, este toma un chiquito porque estes cafés non toman porque lle fai daño, son moi nerviosos. Que toman un chiquito que non lle fai daño. Un moi boviño, sí. E despois vamos comer o pulpo aí en Fuentes. Por que lle gusta vir a San Mateo? Porque gusta vir. Polo pulpo? Claro. Polo santo tamén algo, non? Tamén, hombre, a devoción ante todo, non? Bueno, que todo o mundo veña a esta festa, hai moito sitio, o ambiente é moi bo, vai haber boas orquestas, hai unha boa banda, vai haber 2 misas, unha ás 12 que xa empezou, e despois outra a 1. Así que invito a todos estes señores que non queren vir, que nos estén vendo, que acudan este ano para o que ven.